A legislación arredor das mascotas e cans domésticos non deixa de evolucionar. Nalgúns fogares, estes animais forman parte mesmo da unión familiar, unha tendencia que parece estenderse na sociedade. Animais e persoas levan séculos convivindo no fogar. Nos últimos anos, o ámbito social súmase o legal, o existir cada vez máis protección cara ás mascotas con nova legislación. Son moitas as persoas que ven ás súas mascotas como un membro máis da familia, moitas delas non dispostas incluso a separarse dos seus animais. É separalo tamén donde está sempre, eu creo que tamén é duro, é como separarte, como se che separaran de outro fillo, compañeiro, e o botas de menos cando non está, eu polo menos. E di, abuela. É familia. E te compartes con elas todo o tempo. Tens que estar pendiente deles, eles están pendientes de ti, danche moito cariño. Sí, bueno, falle moita compañía a nena, tamén te digo. Que non nos gustan na casa, nunca tuvemos nin teremos. Con todo, moitas destas persoas aseguran que por moito agarimo que se lle poida ter a un animal doméstico, non deixa de ser un animal. Ao mesmo nivel non pode ser, non tolemos, quero che dicir, ao final non deixan de ser o can con que este ben, non demanda, é como se fora un neno, a presencia dos dous proxenitores, etc. Nada, o que son os seus paseiños, darlle cariño, e pouco máis. No humana eles son animaliños, inda que se lle queira, que se lle coide, que poñas o teu empeño, o teu esforzo, os teus cartos, todo por eles, que o faz, é obvio, pero bueno, hai que saber diferenciar. E que moitos pois teñen a súa mascota como un fillo e para eles pois é imprescindible. Bueno, creo que está a orden do día, hoxe en día, que está a orden do día eso. O problema, non, creo que non, que teñena como un fillo e xa está, sin máis, non. Creo que o problema non debería darlle. Moitos donos de animais sinalan agora a nova lei de protección, asegurando que levada á práctica prexudica máis do que axuda aos propietarios de mascotas. Os cans non están mellores, cada día máis acotados, isto que vai á cadela da ceiba é imposible. Estoume xogando pelexo nunha denuncia, pola súa salú, que non é por outra cousa. A cadela xa ves que non fai mal ninguén. Bueno, penso eu que o tema que hai en torno aos animais de compañía e da casa é un negocio moi grande que están montando.